O xulgado de Garda de Ribeira encárgase das dirixencias desta operación denominada Aixan, levada a cabo conxuntamente pola Policía Autonómica e o Servizo de Gardacostas contra o furtivismo na ría de Arousa. A investigación iniciouse xa no mes de marzo, en pleno estado de alarma. Os axentes observaron que, a pesar das restriccións impostas, os furtivos seguían traballando ás súas anchas, principalmente nas praias de Boiro e Rianxo, as máis afectadas por esta lacra. Pero cal era a saída deste marisco? As vigilancias realizadas polos axentes permitiron localizar a unha persoa que presuntamente se dedicaba á compra deste marisco ilegal. Segundo se desprende da investigación, trátase dun parquista de carril, que era o encargado de introducir o marisco recollido de xeito ilegal nas praias na cadea comercializadora, a través da lonxa carrilexa, na que ele estaba autorizado, o ser produtor. Un dos aspectos nos que precisamente os dirixentes dos pósitos arousáns levaban tempo incidindo e sobre os que indican que se teñen que exercer os controis. Sí, é que a día de hoxe o punto principal son algúns parques, non todos, non queremos generalizar porque sabemos de sobra que non todos os parques hai xente honrada e que traballa ben, pero hai xente, estes grupos organizados, que compran parques só para para justificar o que é a venta e declarar legalmente o que é o marisco que rouban outras cofradías. Sí, levámoslo denunciando xa moitos anos, pero bueno, aínda hai moito por facer. Segundo os datos comprobados polos axentes sobre as vendas, puideron constatarse entradas anuais de marisco na rula de Carril de ata 3.500 kilos, unha cantidade o suficientemente grande para dar que desconfiar. Sí, porque esas cantidades teñen só un destino, ou van para parques ou para depuradoras, non hai outra forma, porque para vender polas portas non vas con 300 kilos, sacarás 2, 3, 5, 7 como moito, pero cantidades tan grandes como están sacando estes grupos teñen un destino claro, ou unha depuradora ou un parque. Parece que non, mira, o outro día en Cabo de Cruz salía nunha noticia no que dicían que colleron a uns furtivos con 300 kilos de ameixa. Imagínate, nunha marea sacar 300 kilos, 4 furtivos ou 2, imagínate ao final do día, entre todos os furtivos que andan, canto poderán sacar. Ademais desta persoa, investiganse a outras 12 persoas máis. Están acusados de furtivismo e delitos contra a saúde pública.